O BNG de Silleda insiste en que Espina Delfín comete irregularidades permitidas polo Concello respecto das cláusulas do contrato para o suministro de auga ao Concello de Trasdeza. Irregularidades que pasan, por exemplo, por non efectuar a recollida de lixo e aumentar os gastos de persoal e do servizo da depuradora. Agora a empresa proponlle ao Concello unha rebaixa do 25% nas tarifas a cambio dunha ampliación da concesión a 15 anos. O BNG négase porque asegura que hai xeitos de rebaixar sen someterse a unha ampliación. Nós estamos en contra consideramos que hai razóns para intentar baixar a auga sin incrementar a concesión, polo menos intentalo, con datos, evidentemente, porque se se vai coas malvaleiras e se lle piden os estudios de coste á propia empresa, como fixo o Concello, porque eu reclameille que fixeran un estudio de costes desde o Concello para ver canto costaba pública o servicio e resulta como presentan, pero foi feito pola empresa, que non o fixaron eles, evidentemente a empresa non